En Galicia hai centos de persoas que viven o deporte como se fose, como o que? Unha escola de vida na que aprendes a caerte, a erguerte e a convivir. Deportistas que inspiraron sen necesidade de trofeos nin medallas, só cunha forma de estar que alumeou os demais. Adestradoras, xuíces, árbitros, directivas, voluntarios que sempre estiveron a favor, que acompañaron cun sorriso, que sumaron. Se coñeces alguén así, maniféstate. Contanos quen é, fálanos do seu esforzo polo teu deporte. Propón esa persoa os premios Terra de Hércules 2026 da Fundación Amar e Terra. É sinxelo e rápido, só tes que cubrir un formulario. Para ti, para nós, para Galicia, veña, imos prender a luz do deporte galego. Fai a túa proposta para o premio Terra de Hércules na web amareterra.org.